familia, que tal estamos? Espera un segundo, aquí estás. Como che vai a vida? Teño aquí unha masa milfollada que vas flipar o que vou facer con ela. Porque hoxe temos unha receita destas que creo que todo o mundo sabe dela, porque é super televisiva, é super, pois, de festas, moitas veces, porque todo o mundo, cando quere sorprender, busca, pois, facer cousas chulas, non? É un pouco máis elaboradas. E hoxe é unha desas receitas que normalmente se fai con un solombo de enreira, pero que nós imos a facer con un redondo de porco. Co que imos facer son paquetiños de redondo, estilo Wellington, e por riba, en vez de facer a peza inteira, vou no poñer un pouco máis sinxelo e facer, pois, toradas directamente, como mini paquetiños. Xa verdes por qué. Porque a verdade é que a veces a elaboración do cacho inteiro, pois, é difícil, precisamos axuda, papel film, historias. E con isto que vou facer agora é un truquiño para facer como pequenos paquetes individuais que vai ser unha auténtica maravilla para a vista e para a nosa barriguinha. Claro que sí. Veña, moi bons días e comezamos cos ingredientes para poñernos a cociñar xa, que hai cousas que facer, vale? Temos por aquí uns gromos, temos de todo, verduriña, temos espinaca baby, temos eiruga, temos coengos, temos por aquí tamén ese redondo, que imos facer aquí unhas toradas bonitas, e xa veredes que ademais é unha cousa que ten ben bonita. Temos a masa milfollada, temos tamén por aquí un pouco de bacon neste caso, vale? Porque vai así a recita e creo que vai bastante ben. Temos mostaza, temos unha cebola, temos un chisco de mel, noces, vale? Para facer tamén unha ensaladiña con esos verdes. Temos por aquí un ovo para pincelar despois a masa, temos un pouco de foie, neno, como din os coruñeses, por aí tamén moi bonito, un chisco de xamón, vale, curado, e por aquí, por suposto, para facer unha dusela espectacular, uns champiñóns e un pouco de vinagre e tamén coñac. E veña que vai, mini paquetiños, Lidia, moi bons días. Bos días, Iván. Que tal, como estás? Como andamos? Eu ben porque traio unha receita que creo que a xente na casa vai dicir por fin, algo sinxelo para facer unha cousa ben bonita, porque ti coñeces o Wellington, este mítico, non? Vale. O Wellington, empaquetar aí perfectamente, hai que meter a dusela esta dos champiñós, un pouco de mostaza, hai que coller como unha especie de caramelo co fil para que todo quede ben pretiño, porque senón móvese un pouco a milfollada que xa metín na neveira porque precisa de frío, se está aquí, estrágase, vale, co calor da cociña, entón, ao final de todo, recollémolo outra vez da neveira. Pero, o que dicimos sempre, un pouco, como podemos axinxelar, encántame esta palabra, como podemos precisar e facer algo máis sinxelo, vale, máis doado. Bueno, pois moitas veces se colles o cachiño de carne, simplemente xa é moito mellor. Mirade, o primeiro truco que imos facer vai ser unha cousa que vos vai a reventar a cabeza, porque moitas veces decimos, que vai co sal, que facemos co sal e ca carne? Bueno, pois, unha das cousas que lle vai moi mal os paquetiños da milfollada é que teña moito auga ou a nosa carne, é dicir, porque van mollar despois no forno. Entonces, para facer unha cousa tan sinxela como quitarlle un pouco de auga a nosa carne, antes de metela e selala, é botarlle sal. Vale, a moitas veces que botamos sal antes, despois, durante, bueno, pois hoxe antes para deshidratala un pouco. Mira o truquiño. O primeiro que vou facer é coller un chisco de sal e facer as toradas, vale? Unha das cousas, vale, como facemos as toradas? A ver, como se xas de larpeiro na casa, non? Pero para que o paquetiño quede máis ou menos ben, imos facer unhas toradas deste tamaño, vale? Unhas 4, por exemplo, imos facer 4 paquetiños, pois 4 paquetiños. Esto vai para aí, veña, este vai para aquí, eso é, mirade que ben corta, o redondo é unha parte xa non tan, a ver, fibrosa igual que o solombo, porque tampouco ten moita graxa, pero ten bastante máis líquido a outra, este é un pouco máis sequiña. Estás un pouco escéptica, estás aquí dicindo, se dormindo, non sei se dormindo ou se dicindo, onde vai este tipo? Que pasou? Estaba pensando. En que? Pois non me acordo agora mesmo. Vale. Eu que che diga, dormindo, xa che digo eu que... Estaba pensando, estaba imaginándome un día de festa, de celebración e todo isto que é máis práctico servir en paquetiños. Moitísimo, por suposto. Conserva máis a humidade. En serio, porque ademais... O calor, non? Porque ao final queres servir a comida quente, non? Verdad, tamén é unha cousa porque hai que mirar. E pareceme cómodas e para un día especial.
Sabes o que pasa? Que moitas veces todo parece moi sinxelo se a xente que sabe facelo, como decía, o das masas. Que fácil é. Si, é faciliño de todo e tal, pero despois igual non é tan fácil. Por qué? Porque hai que meterlle horas ás cousas, hai que ir facendo das súas. E nesta maneira, eu creo que o resultado é exactamente igual. Depende da peza de carne que collas. Podes coller pavo, a ti gusta o pavo, por exemplo, podría ser perfectamente unha peza de pavo metida no paquetiño tamén. Eu, neste caso, sí que creo que calquer persona que pode facer un Wellington normal pode facer isto, pero calquera que pode facer isto igual non fai o Wellington, porque o Wellington precisa de facelo moitas veces. E isto creo que calquera sí que pode facer. Mira, carne por aí a temperatura ambiente que lle queda perfectamente, ímola deshidratando un pouco con ese sal, un anaco de nada, dentro dun rato. E voume poñer directamente co que lle chamamos unha dusel, vale? Que é unha dusel? Non sei. Champiñón. Champiñón, champiñón, sí, moito champiñón, con cebola normalmente e regada con un viño, vale, neste caso con coñac. Aí estaríamos falando dunha dusel. Neste caso, o Wellington sempre leva unha dusel, vamos facer unha cousa, que botarlle lume pequeno, porque esta ola non ten o cu moi grande, e unha das cousas é que isto tamén, esta elaboración, quede sequiña, que leve un pouco de cebola e que leve bastante champiñón, vale, bastante champiñón, pero antes de nada, xunto con esa graxiña, vai levar un par de folliñas desto. Ben pequeniño, que lle vou quitar, eso sí, é a grasiña esa, porque ten como unha pequena codia. Mirade, quítolle esta primeira historia, así, e vai pa dentro. Perfecto. Isto tamén, pódese facer, pode non, dá un sabor moi bo, especial para min, queda ben, dá un toque afumado, non é moito, e se nos sobra un pouco de dusel, deses champiñóns, para rechear todo, despois isto vale para calquer historia. Nunha rebanda de pan destas dos teus almorzos que che gustan con un pouco de todo, metes un pouco deses champiñóns, con un pouco de cebola e flipas como está. Sí, eu vou almorzar moitas veces a un sitio onde poñen unha tosta con champiñóns. Ves? É que moitas veces quedámonos agora tamén ca moda do aguacate, todo o rato aguacate, como está moi ben. Sí, pero non todos os días, non? Eu prefiro un día aguacate, un día champiñóns. Un día aguacate, un día champiñóns. E outro día, unha poche polo medio, unha loncha de xamón curado. Unha loncha... Home, eso é maravilla pura e dura. Veña, facemos así. Isto pa aquí. Vamos agora xa a meterlle un chisquiño de lume que se empece a poñer rabiosiño, que se vaya tamén deixando un pouco do seu sabor directamente, este prácticamente para matizar, pero un dos trucos agora para calquer cousa elaboración, inda que fora o Wellington grande, é que isto sexa moi pochado xunto co champiñón. Hai que quitarlle a auga, vale? Con media ceboliña, creo que máis que suficiente para as racións que temos aí. Xa veredes, mirade, vamos a limpar un pouco esta táboa, collo media cebola e metemos. E despois o que vos digo, se aquí queres empregar un pouco de unha carne e tal, dame igual que sexa polo, que sexa tal. É verdad que depende de como fagas, pero, por exemplo, estou pensando nunha coxa, e a coxa sen peles, sen osos, valería perfectamente. Neste sentido, sí, valería perfectamente. Mira, quito isto por aquí, isto por aquí, e vamos a marcar un pouco. Onde vas? Vas a saltar tamén, ti? Queres saltar? Que vas contar? A ver, conta, que estás... Cando empezo, Lidia ten unha preparación, falla de... Ai, che vou, veña, talle aí. No. Que me estás a contar? Estaba pensando en cousas que teño que facer. Pero mira unha cousa, estamos nun programa de televisión que tens que pensar na recetas e na nutrición, non? Non sei, porque eu estás a dormir un pouco hoxe. Ben, mira. Ten medo, sabes que pasa? Xa pa ti, ten medo. Non, claro, porque digo, onde vai? Dime. Estaba mirando para o mel. O mel? Ti sabes que o mel é un azucre libre. Sí. ¿No? Recoméndase que en menores de 2 anos non ofrezamos azúcares libres, ¿no? Moita xente non... Non sei o que é un azucre libre. Ah, veña. O sea, non sei o que é un azucre... Empezo a definir. Vale, porfa. Vale. Sí. Azúcar libre, según a Organización Mundial da Saúde, é todos aqueles azúcares engadidos por nós conscientemente, pois a hora de cociñar ou de botar a bebidas, e polo fabricante a produtos procesados, pero tamén aquel que está presente, naturalmente, pois no mel, nos zumes ou nos concentrados pero de zumes. Pero aí natural, eso directamente... Eso sí, vale, pero azúcar libre igualmente. Vale. ¿No? Porque eleva a glicemia exactamente igual. Vale, perfecto. Vale, non se recomenda menores de 2 anos intentar a ser posible nada, sabes que a veces o entorno pon un pouco difícil. Pero especialmente menores de 1 ano, porque estás asociado con unha enfermedade que se chama o botulismo infantil. Ovo? O botulismo infantil, que está producido polo Clostridium botulinum, a toxina botulínica. Sí, pero en menores de 1 ano. Porque ás veces, isto facíase antes, pero ás veces pola gracia ainda se fai iso de mollar o chupete en mel, pola gracia, non? De ver como reaccionan os bebés. En anís, en non sei que... En serio, que eso tamén teño visto en algún vídeo, en serio. Eso xa é outro tema. Pero entonces, en menores de 1 ano non se recomenda tomar. Escoita aí,
Vale. O sea, nin pola gracia. É unha enfermidade de baixa prevalencia, pero moi grave se se dá, vale? Por eso é unha recomendación da Axencia de Seguridade Alimentaria. Outra cousa. Sí? Sí que pode haber un uso do mel na infancia, pero non, xa digo, en menos de 2 anos. Dun ano para arriba, estamos xa falando dun ano para arriba, vale, iso aí quedou máis ou menos claro. Co tema da tos, no? Sí. Cando enfermamos, iso de o mel alivia a tos, bueno, hai bastantes estudos feitos ao respecto, non nos aclara moitísimo, a verdade, non Sí. temos unha evidencia sólida, nin a favor nin en contra. Vale. Entón, sí que o que parece máis probable é que poida aliviar a tos nocturna, sobre todo pola textura que ten, pois que alivia Cremosa, a gorxa, queda pegañenta pegado na aí. gorxa Vai, irritada ben. e pode aliviar a tos nocturna facilitando o descanso. Vale. Como ten poucos efectos secundarios, é dicir, parece ser que non é unha peor opción que os antitusivos que se venden sen receita, Che vai dicir que e con menos efectos secundarios, polo tanto, non parece mala recomendación de, pois, temos o cativo con tos pola noite que impide dormir, Vale. darlle unha cullera de mel. Xa digo, Perfecto. non é unha evidencia sólida, pero como ten baixo risco, pois é unha recomendación que parece Bueno, prudente. ten sentido porque moitas veces cando tamén hai caramelos para estas toses e para tal, que estás que estar todo o rato mollando a gorxa para que este un pouco máis hidratada, non? Caramelos, aproveito, Sí. menores de 5 anos non, para que non se atrauen. Ten sentido tamén, porque senón, home, se non podes tomar eso, pero non sabía o término de azúcar libre. Vale, Sí. non coñecía Hai os ese azúcares término. intrínsecos, que son os naturalmente presentes, por exemplo, na froita, nas hortalizas, nos lácteos, Sí. e aí os azúcares libres, non? Que son realmente os que se recomenda pois limitar, non, para non ter riscos para a saúde, non? Os estudos que atopan riscos para a saúde de consumo excesivo de azúcares falan de azúcares libres, non falan dos azúcares naturalmente presentes, Vale, non? Eso vale. falábamos unha vez cando falamos da froita, non sei se te acordas. Pódeme sonar un pouco. De que o azúcar da froita non é un azúcar libre, no? Que moita xente deixa de consumir froita ou limita o consumo de froita pensando que a froita ten moito azúcar. Sí. Pois non, porque a froita non ten azúcares libres. Pero ten fructosa, non? Pero non é libre. Que non é libre. Vale, Claro, veis cousas claro. que... Mira, pois a dame frutosa libre que está nas bebidas azucaradas, Pois por escuta, exemplo. vale, que estaba antes pensando, estabas a comentar o do zumo e dixen o do zume, e o zume sí que ten azúcar libre. Sí, Vale, por qué? e por que non? Ah, vale, pois explícame iso, porfa. Claro, isto é un tema da matriz Cousa alimentaria. é unha historia isto da nutrición, Claro, non podemos ver os componentes illados de cada alimento, non? Ben. Porque, por exemplo, cando facemos un zume, a parte que non aproveitamos da... Pues vamos a poñer un exemplo que é de naranxa, vale? Sí. A laranxa, a parte que Vale, non aproveitamos da laranxa, é a fibra. A fibra, entre outros dos seus efectos, impide a elevación rápida da glicemia, fai que a Sí. absorción sexa máis lenta. Vale. Podes prover da fibra a laranxa, pois a elevación é máis rápida, e ademais un zume, o Eso efecto entendo. saciante baixo, temos o azúcar de dúas ou tres laranxas xuntas, sen a súa fibra, que é o componente que impide esa elevación. Moitas veces é o que se fala de en plan, que un zume tomas 3 laranxas e cando tomas unha laranxa comes unha, que xa estás E que limitando. non és capaz de tomar 3 laranxas, Claro, de o sea, home, masticar pode 3 ser, pero laranxas. non, pero é en plan paso de todo. Pero claro quero que dicir, sí. é como non podemos ver os alimentos como polos seus nutrientes illados, non? Porque o efecto do global do alimento pode ser diferente que de se extraes un Estou a componente... entender perfectamente Sí. agora, pero claro, non entendía tal, claro, eu dicía, claro, a froita eu non é porque dixeches o dos zumes e me quedei aí, Sí. e agora dixei, pero non, as froitas non, entón esperas, escoita, vale, xa ten todo sentido, a matriz, que xa o falaches, eso sí que é Sí. verdad. Vale, mira o que estamos a facer nós. Nós agora o problema é que a receita parece que non dá. Valería unha picadora, pero vou vos dicir unha cousa, un truquiño que para min é fundamental. As picadoras cos champiñóns non me gustan. Pues Quítanlle auga. Creo que nunca probei o champiñón en picadora. En picado- Eso é moi de usala pola presa, Vale, sabes? pero mira porque porque pero vou creo empezar a que non. contarte. Isto ten auga, non? Ten bastantes historias, ten as súas movidas. Quedará unha pasta. Vale, vai quedar unha pasta húmida porque como chid moitas veces o 95-96% dun cogumelo, dun champiñón é auga, empezas a pulir e vai quedando oxidado. Entonces, aquí o que se pretende agora, é que ademais teño champiñóns dos vós, vale? É que vayamos tan limpiños, por certo, que vayamos cortando pouquiño a pouco, vale? Que me vaya seguindo a mí ilustrando destas cousas e que pouco a pouco metamos, pois eu creo que 5 ou 6 máis, porque para esos 4 me vale, pero 5 ou 6 teño que meteros aquí, deixádeme aquí picando un pouco de todo, metendo aí, que dentro de un anaquiño de nada, 10 minutiños, botamos un pouco de licor, empezamos a flamexar, e xa seguimos que a receita, vale? Un chisquilichasqui, estamos aquí, veña.
Bueno, pois veña que seguimos ca receita e isto está xa empezando a coller cor. Pero mira, sabemos que o champiñón, vale, vai quedándose un pouquiño, é certo. Pero hai que sudalo aínda máis. Sabes que me pasa a mí? Agora mesmo que? Co champiñón. Sí. Gústame moito o champiñón, pero non me gusta nada o sabor da auga que solta. Pois a min ese umami fai uns caldos increíbles. A min gustame, home, non me gusta no medio dunha elaboración. Claro. E que fago? Meto no microondas nunha vaporeira destas de silicona para que solte a auga, vale. E quito a auga e despois cociño con el. Porque dame como un sabor moi forte, pero bueno, algo personalmente. É un sabor forte porque justamente falase desa sustancia, dese sexto sabor do umami que teñen os champiñóns, as setas e os cogumelos. Vale, eso está aquí. Teño tamén isto, o lume. A lume ben bonito porque imos empezar a selar a carne. Pero antes de nada, cólleme o coñá. Eso é, que vai vir a festa. Sabes que nos... ti ainda non biches como facían a queimada, non? Aquí no está chevó. Que a queimada? No está chevó, non. Nos outros sitios... Xa verás como vamos a queimada aquí. Mira. Mira como facemos a queimada nós. Sapos e bruxas, coruxos e mandruxas. Onde estás, Maruxa? Xa está tuneando. Mira. Tuneo todo porque eu non son capaz, de verdad, pero mira. Meigas, coruxas, sapos e bruxas. Como fer... Aí, xa, eso é. Demostrasgos e diaños. Pois espíritos das nevadas vegas, sapos, píntigas e meigas. Feitices das menciñeiras. Pois aí estamos. Vaya dúo, Vaya dúo, agora sí. Veña, mirade, isto que se vaya facendo, agora, pouco a pouco, baixamos o lume, chiscamos un chisco de sal e que siga un pouco deshumificando. Dentro dun anaquiño, non de que haya moito máis, imos meter o foie. Pero aquí agora, pásame a carne, porfa. E ademais estou vendo unha cousa maravillosa. Déxame aquí, para. Vou ruxir un pouco máis porque isto ten que estar quente. Vale, Pablo, soltou David, auga. Mira o que pasou. Enchopou. Mira que soupo, mira. Pásalle un pouco de auga. E empezou a sacar a auga que ten dentro, esa carne. Por qué? Porque estamos facendo unha cousa que chama deshidratación. Por qué? Por sal. É como unha pequena curación. Claro, mira disto. Isto son cousas que non nos vai soltar. Que maravilla, macho. Mira, isto nin se o quero enseñar tal, non me sai igual de ben. Mirade, aquí, chisco de aceite. Por favor. Que aquí queremos quitarlle algo porque é un paquete para que non humedeza a masa, non? Exactamente. Eu o que quero agora mesmo é que isto quede perfectamente coaccionado para que despois, cando fago o paquetiño, non me empece a soltar toda a auga dai. Xusto. Vale, así que lume a cachón, veña, e aquí. Eso é. E imos, déixame un pouco máis de papel, porfa. Así. E imos limpando ben e metendo aí. Xa ten sal, temos o aceitiño aí. Isto xa sabedes como é da carne, o que vos digo eu. 1 minuto por cada lado, non máis. Manolo, non te pases, non fagas unha correa tampouco, que isto vai ao forno, vale? Que isto é importante saber, non é o mesmo. Que empeces a facer unha elaboración, vale? Que vas a facer un dalle, que entonces te deixar un pouco máis, que aquí, que vai ir ao forno despois. Perfecto. Isto por aquí, deixamos isto por aquí, e un segundiño, collemos o meu ripirigancho, e vou collendo isto, vale? Agora, non lle boto nada, nin sal por riba nin por baixo. Primeiro, porque vai levar un pouco de xamón curado. Por lo tanto, aí xa o temos. Ben, eso é. Imos darlle da volta a todo. Que se vaya facendo por todas partes. Maravilloso non, o seguinte. Imos sacalo aí, eso é, cuidado non as pelles moito. Imos seguir remexendo aquí. E o que imos facer agora é deixar que isto atempere un pouco. Se algún líquido ten dentro dun anaquiño, como vemos aquí, tamén vai quedando abaixo e secámolo tamén. Integrámolo, se queremos, ese líquido nesa dusel, para que vaya collendo ben de sabor, e xa estamos a piques. Isto ten que soar 10 minutos máis, xa ten ese coñá, xa ten ese líquido, e mira o que me falta por facer, meterlle o foie, vale? Traime o foie por aquí, que isto está. Este é un fígado de pato ou de oca, vale? Ten un sabor espectacular, cociñado en volta e volta, é unha auténtica maravilla. Xa xo digo tamén, pero eso vai ir cuarteirado un pouquiño de nada aí, para facer eso que tamén quede ben mantecoso. Así que, facemos unha cousa, deixadme un anaquiño máis, que isto xa está selado para levar para aí, e nun chisquilichasqui con eso perfectamente deshumificado e un pouco máis feito, metemos todo para dentro. Veña, chisquilichasqui, e estamos aquí. Veña, pois vamos xa, que temos prácticamente todo elaborado. Esa dusel, que realmente é o que máis nos vai costar, de champiñóns, a que lle empregamos un pouquichiño dese foie, un pouco nada máis, para que quedara así como unha especie de pegamento. Xa vedes varios como traballa. E agora, que a masa milfollada, é unha cousa interesante o que imos facer, imos empregar, porque agora algún di, sí, é como vas facer os cachiños? Mira, pois así de sinxelo. Así de sinxelo. Teño esa masa aí.
teño por aquí un cortapastas, un aro de emplatar, o que lle queiras chamar, vale? Para facer un pouco esas formas, ok? Por lo tanto, teño eso por aí. E vou facer a cousa que empeza aquí agora ben bonita. Mirade, collo 2 lonchiñas de xamón, vale? 2 lonchiñas de xamón, así, tal que así, ben bonitas. Aí no noso paquetiño. Vale, collo un destes. E este agora, que falamos moitas veces da humidade, é importante que este aí. Eu agora concéntrome, eu vou a traballar. Lidia agora é cando eu falo pouco, porque eu como non son moi mañoso, algún dí que son mañosísimo, eu digo, non tanto. Vale, cólleme un pouquichiño, así, unha culler. Mirade como vai isto. Maravilla, maravilla, maravilla. Un pouco de mostaza, porque así como se fai. E como fan, eu quero que sexa o máis preciso a receita orixinal, non? Da que temos por aí. Vamos coller tamén esta do xel e imos meter un anaquiño aquí xusto no medio. Mirade, moi pouquiña, aquí, vale? Isto creo que se vexa perfectamente. E agora facemos algo tal que así. Ben? Por agora é algo sinxelo, non matamos a ninguén agora. Podo facer Iván Mariñas, entón podo facer ti na casa. Outro pouquiño. Neste caso, toque de mostaza máis ou menos señoroso según o teu gusto, como a toda a vida, igual que con isto. Agora, isto, flipades como vai. E para arriba tamén, vale? Eso é, mirade como vai a historia. Esta historia é maravilla. E agora, o que fago eu é limpar un pouco as maus e acabar o paquetiño. Xa verás como vai isto. Maravilla. Tacatá. Paquetiño por aquí, paquetiño por aquí, paquetiño por aquí e apreta, por favor, e paquetiño por aquí. Vale? De primeira xa está posta. Agora collo e fago unha lambada tal que así. Viña. Eso é. E outra tal que así. Viña. Tamén. Podme valer perfectamente. Teño o paquetiño aquí. Vamos facer unha cousa para que a xente vexa como vai toda a historia. Imos limpar un pouco esa tábua e vou coller xa para traballar ben este papel que tiña aquí. Vale? Viña. Se somos un pouco ordeados, isto sempre o digo, moitísimo millor. Tacatá. Temos un redondiño, que abrimos un chisquiño. Viña, que abrimos un chisco, así cas maus. Como as pizzas. Está toda a xente, pero non son pizzaiolos, senón gustaríame, ben. E facemos unha cousa tal que así, vale? Abrimos un pouco, cas maus, non vos preocupedes, e montamos o paquetiño. Vale? E agora collo a outra. Eso é. E montamos o último paquetiño de todo. Mirade, seguimos montando. Este xa vai como unha manta para aquí. E eu vou tirando para baixo un chisco e que vaya toqueteando, vale? Isto é un pouco... Mira. Como unha empanadilla. Eso é, como apretar. E agora, xa aquí xa aprendimos a facer o repunte, ou que? Ese repuntiño da empanada. A mí non se me dá nada ben, facer os repuntes. Bueno, pois a min aprendín unha vez e parece que non se me olvidou, pero escoita, calquer día olvídaseme. E aquí estará perfectamente todo colocadiño para ter a nosa florciña e paquetiño feito. Mira de que cucada, Eso ahora hai que batir ovo, un pouco de xema e tal, así que deixadme un segundiño facendo todos os paquetiños, vale? E nun chasqui enfornamos. Facemos unha ensalada, para que non me berres, ensaladinha con tal. E a tirar! Veña, chisqui estamos aquí. Seguimos. Ai, laralari. Escoita, cada día dáseme mellor facer paquetiños, miña rula. Ai, non che digo nada. Estas, cando cheguen ás festas, xa todo o mundo vai a dicirme ei, empaqueta ti todo eso. Xa verás. E ti na casa, espabila. Ponte a poñer as maus en calquer historia, porque eso, estaba pensando que se ti quixeras, por exemplo, meterlle, en vez de unha masa follada, vale? Queres meterlle unha base de empanadilla? Non, que tamén veñen e tal. Unha oblea destas, tamén tiras pa diante. Unha masa brisa, eu que sei, como facer de outras cousas. Vale, eu, un pouco de xema de ovo en todos eles. Aquí nin facemos refrijanchos nin historias raras, vale? Isto vai para o forno directamente uns 15-20 minutos a 200 graus, vale? Teño o forno aceso, porque, bueno, parece rápido porque estou na tele, pero iso está rápido, ainda tardei 15 minutos en empaquetalos todos, E aquí facemos unha cousa tal que así, veña, vamos, que vamos,
E vamos a facer unha cousa xa para a gornición, que moitas veces falamos, en plan, como completamos isto? Ou como podemos facer calquer historia para esta movida? Bueno, podemos ter un pisto, podemos ter unha crema, que moitas veces falamos, podemos ter calquer cousa, pero eu creo que vai quedar moi ben ese toque de brotes verdes, vale? Con toda esa historia. O que facemos é coller un chisco de vinagre, vale? Un pouquichiño de mel, e un pouco recordando tamén que eso leva un pouco de mostaza, collemos un cunquiño así, e outro así para a vinagreta, vale? E este para facer todo o embolado despois, un máis grande, para poder facer ben as cousas. Espera, xa verás. Esta é a cousa máis sinxela do mundo, e se vos digo a verdad, a min sácame de 40.000 apuros. En calquer momento fago unha ensalaña desta maneira, mirade. Facemos unha cousa tal que así. Taratati. Unha cullera desto. Mostaza, vale? ¿no? Mostaciña. Un chisquiño de mel. Veña ese por aí. Un pouco de vinagre, vale? Vinagre non se xa de rácanos, vale? Isto ten que mallar un pouco nesa historia. Perfecto. E agora, un chisquiño de aceite, mirade. Isto. Normalmente din 2, 3, 3, 1, a relación de vinagre e tal. Mais ou menos, vale? Non vos pasedes nin vos poñades cortos. E agora, mira o que fago. Estes gromiños que teño por aquí, mira cousa bonita, vale? Para aquí, que se vayan metendo así. Vale, non espalles moito, que é moito mellor desta maneira. Aí se vai todo no seu bandulliño. Collemos un poquechiño de sal. Mandamos unha trangallada por aquí e facemos o seguinte. Vale, isto é importante, o da emulsión, vale? Isto para dentro tamén. Mirade, temos unha cousa que se chama mostaza. A mostaza ten un emulxente tamén aí, entón é moito máis fácil que isto empeza a callar. Se empezamos nós a facer un bo ruxe-ruxe, é como facer prácticamente unha mayonesa. Mirade como empeza a ligar esa graxa, esa mel e mostaza é un matrimonio para toda a vida. E a partir de aquí, mirade agora como fixo todo. Xa non están por un lado e polo outro. Xa temos unha vinagreta feita perfecta para que? Para empezar a mollar un chisquiño, mirade, o gusto, cuidadiño, un chisquiño, eso. Agora, collemos unhas noces, metémolas por aí, empezamos a remexer absolutamente todo, ensaladiña para aquelo, máis que feita. Chisquilichasqui! E estamos comendo. Hoxe cociñamos redondo Wellington de porco. Comezamos cortando a carne en toros para salar e reservar. Ao mesmo tempo que picamos o bacon afumado para rustrir xunto cunha cebola uns minutos e de seguido incorporar os champiñóns ben picadiños, que máis tarde flamexaremos para seguir cociñando ata que por último lle integremos o foie, facendo a mestura perfecta. Por outra banda, selamos a carne cun chisco de aceite e deixamos que a tempere para montar os paquetiños, cubrindo a carne con xamón, unha capiña de mostaza, os champiñóns por riba e envolver coa masa follada, untándoa con ovo para enfornar ata que queden ben dourados. Só queda facer unha ensalada verde con noces e unha vinagreta de mostaza, mel, vinagre, aceite e sal, empratar cos redondos Wellington e a papar! Pa! Toma aí! Que fai un tipo cun redondo na galega? Pois fai un paquetiño ben bonito. Un paquete, que vai quedar... Queda un curriño, si ou non? Mira, unha masa, vale, follada para meter despois cun ese xamón curado, ese redondiño que marcamos simplemente, que seguimos facendo no forno, esa dusel. Un pouco de fa, un pouco de cebola, cousiñas de toda a vida. E de todas formas, uns brotiños verdes para acabar de comer esa ensalada e flipar. Co que? Co paquetiño de redondo do Estache Bo. Isto va a mí. Aguriño, que sorte tes ti tamén.